Pradoiro perdeu en Zaragoza nun partido de alternativas en no que chegou con opcións de triunfo aos minutos finais tras recuperar unha grande desvantaxe, pero os locais estiveron máis acertados nos últimos intres e gañaron por 76-64. Estas imaxes corresponden ao inicio do terceiro cuarto. O Obradoiro iniciou a remonta tras unha decepcionante primeira parte. O descanso perdía 17 puntos, 45-28. Unha tripla de Pepe Pozas e 8 puntos consecutivos de Ale Brown devolveron aos santiagueses o partido. Unha defensa en zona pararon o caudal ofensivo do CAI. En ataque conseguiron certa fluidez. As canastas de Brown engadíose ao descaro un partido máis de Santi Justa, que acabou como máximo anotador do equipo con 14 puntos. Pouco a pouco, canastra a canastra, o Obradoiro achegouse no resultado. Nos minutos iniciais do derradeiro cuarto, os maños viron como se lle fumaban os 22 puntos que tiveron de vantaxe. O Obradoiro, con este 2-1 de Triguero, fixo máis difícil remontar o encontro, 59-60. Logo, veu unha canastra de Bencios para o 61-62 con medio cuarto por xogar. E aquí repetiuse a historia de hai 7 días alto con a labrada. O Obradoiro foi un auténtico desastre. Erro tras erro, tirou o partido. En 6 minutos anotou 2 puntos. Menos mal que salvou a Verás. O final, 76-64. Dos mitos deste deporte, Juan Antonio Corbalán, atopámoslo esta mañá en Lugo, e ali encontrouse con Moncho Fernández. Qué alegría. Saúdo afectuoso entre Corbalán y o adestrador do Obradoiro. Corbalán, acompañado por Indio Díaz, inició o camiño de Santiago. Puida que Corbalán lle ofrecer algún consello a Moncho, ya que Obradoiro só ten un triunfo de marxe sobre o descenso. Outro partido irregular e outra derrota do Obradoiro. Mal empezou en Zaragoza cun parcial de 10-0 e chegou a ir perdendo de 24 puntos no segundo cuarto. No terceiro remontou, pero no desenlace volveu fallar. O equipo sométese a grandes esforzos que resultan en van. Aplaudir al equipo por el esfuerzo para volver cuando parecía casi imposible. Es un esfuerzo enorme, ¿no? Y nos ha faltado, como otros partidos, mucho acierto, ¿no? Cuando tiras 65 veces y haces pues, 23 canastas es muy complejo ganar. Santi Justa foi o máximo anotador con 14 puntos e quedou salvado o básquet a Verás contra un rival directo. O malo é que o Estudiantes gañou, nada menos que en Valencia, e agora a marxe co descenso é só dunha vitoria. E os santiagueses teñen que ir á pista madrileña. Fora xogarán tamén co Juventud, Real Madrid, Tenerife e Andorra. E os 5 partidos da casa son contra o Valencia, Gran Canaria, Murcia, Bilbao e Unicaja. O Obradoiro está agora coas mesmas 7 vitorias que na temporada do descenso, en 2010, pero nunha liga diferente, semipechada, con apenas 2 ascensos nas 4 últimas temporadas, en a que o penúltimo ten moitas opcións de salvarse.